Saúdos, como están? O Concello vai contratar unha empresa privada para que se encargue das sancións urbanísticas. Anunciou hoxe a concelleira María Pardo, que entende que externalizar o servizo é a mellor maneira de garantir o cumprimento da normativa. E máis, cando, lembra Edil, o Concello non pode incorporar novos funcionarios. A Concellería de Urbanismo toma exemplo do Departamento de Tráfico e vai externalizar a xestión das sancións urbanísticas. Farao explicou a concelleira María Pardo porque é preciso exercer un control máis estrito do cumprimento da normativa e para iso faltan funcionarios. La primera razón es por las limitaciones a la contratación de nuevos funcionarios, pues no tenemos personal suficiente para que todos los expedientes de disciplina urbanística conlleven expedientes sancionadores, como es nuestra obligación legal. Y la segunda razón es que en este Concello no se han abierto expedientes sancionadores a los expedientes de disciplina urbanística, a todos los expedientes de disciplina urbanística. Segundo os datos de María Pardo, o ano pasado abríronse 300 expedientes de disciplina urbanística, pero non todos eles remataron cun expediente sancionador, como sería obrigado por lei. De feito, só se impuxeron 6 multas. Para a concelleira iso trasládalle aos cidadáns a idea de que dá o mesmo cumprir a normativa que non facelo. Que se cumpla en origen, que la gente sepa que si no la cumple en origen, al final va a tener una sanción y su situación va a ser peor que la persona que lo cumple desde el principio. Es una cuestión de justicia y es importante para el Concello que todo el mundo actúe con la correspondiente licencia. Nesta semana a Concellería de Urbanismo vaille solicitar ás empresas as súas ofertas para facerense cargo do servizo. A que sexa elixida cobrará unha parte dos ingresos que teña o Concello polas sancións impostas, pero a porcentaxe está aínda sen concretar. A adxudicataria xestionará as infraccións relacionadas cos niveis de ruído, as terrazas, a ordenanza de publicidade, a inspección técnica de edificacións e a Lei de Ordenación Urbanística e Protección do Medio Rural. Pola contra, da concesión quedan excluídos a resolución de recursos urbanísticos dos que se seguirán encargando os funcionarios e a vigilancia das actividades que se realicen sen licenza. E achegámonos ata a Praza de Abastos, onde as obras de reforma seguen a un ritmo frenético. Unha das partes máis complicadas do proxecto, a instalación dun ascensor que comunique o mercado con Virxe da Cerca, xa está tamén en marcha. O elevador estará situado na esquina do murallón da praza máis próxima á igrexa de San Agustín. Os técnicos de Traxa, empresa que executou os traballos, tiñan previsto ter rematada hoxe a pilotaxe para a continuación acometer o encofrado. Cando estea seco dentro dunha semana, vaciarase o muro. A estimación é que esta parte das obras se prolongue durante outros 7 días. A instalación do ascensor obriga a suprimir un dos tramos da parte baixa da escaleira que dá a Virxe da Cerca. A partir de decembro, cando remate a reforma da Praza de Abastos, os usuarios poderán escoller entre o acceso a pé ou no elevador. Pois seguimos falando de asuntos relacionados co urbanismo, porque o Colexio Oficial de Arquitectos de Galicia presentou hoxe un novo programa anual de actividades co que pretende implicar a sociedade no coñecemento do territorio. O ciclo, bautizado co nome de Xentes, Espazos e Lugares, está aberto á participación de arquitectos, pero tamén de artistas, escritores ou sociólogos. Que teñamos unha legislación respetuosa co territorio depende dos políticos, pero tamén, e sobre todo, da sociedade. Esa é a premisa que defende o Colexio de Arquitectos de Galicia, e de aí o novo programa de actividades que vai poñer en marcha. Xentes, Espazos e Lugares é a proposta da entidade para facer cidadáns máis coñecedores da realidade urbana e xa que logo, máis críticos. Porque pensamos que coñecer é o primeiro paso para valorar, respetar e conservar, e que cando haxa que actuar sobre o territorio, sexa a sociedade a que exixa que se faga con sentido e sensibilidade, para o cal é necesario que esa sociedade teña o coñecemento. No programa participarán arquitectos e urbanistas, pero tamén profesionais de outros ámbitos como artistas, escritores ou sociólogos. Xentes, Espazos e Lugares segue a senda aberta polo proxecto Terra, no que o Colexio de Arquitectos leva traballando xa máis de 10 anos cos escolares. Dende hai 4, na delegación de Vigo, deuse un paso máis fora do ámbito educativo e agora a idea exténdese ao conxunto de Galicia. Intentando corrixir o que eu creo que foi un erro do noso colectivo durante moitos anos, e era que moitas actividades culturais que se facían no propio colexio eran actividades de arquitectos para arquitectos,
con moi pouquinha implicación do resto da cidadanía nestas iniciativas. A primeira actividade do programa será un ciclo de conferencias polas 7 grandes cidades galegas. En Santiago teremos 2 citas. A primeira será o 13 de setembro co arquitecto costarricense Carlos Jiménez e a segunda o 4 de outubro co arquitecto Juan Herreros, responsable do proxecto gañador no concurso da nova estación do AVE. E a Concelleira de Benestar visitou hoxe a residencia da Porta do Camiño para concienciar os seus usuarios da necesidade de que beban auga para estaren ben hidratados. Paula Prado presentou ali a campaña Hidrátate, dirixida especialmente aos maiores de 65 anos. A residencia da Porta do Camiño foi o lugar elexido pola Concellaría de Benestar para presentar a campaña Hidrátate. Esta iniciativa, desenvolvida polo equipo de dinamización social Urbana Norte, ten como obxectivo concienciar os maiores de 65 anos da necesidade de inxerir varios litros de auga ao día. Que consiste en sensibilizar a xente da necesidade de beber auga. Fundamentalmente e particularmente as persoas maiores de 65 anos, que normalmente non teñen sensación de sede e por eso non beben. Aínda que hoxe non sea un día moi caluroso, tampouco debemos de esquecer que non só os días de calor hai que beber, sino que os días de frío ou de días normales tamén é preciso beber bastante cantidade de auga ao día. Paula Prado e o seu equipo repartiron botellas de auga acompañadas dunhas sinxelas pautas que deben seguir os maiores. A iniciativa foi moi ben recibida polos usuarios da residencia, aínda que algún preferiría beber algún coutro líquido menos insípido. A mí xa me manda o médico beber moita agua por culpa do riñón, pero atende, é o que lle dixen eu aquí, entendes? Pero bebo moita agua e cada 3 cuartos de hora teño que levantarme. Home, como agua, mellor máis ben viño que agua. Segundo os datos do Observatorio da Hidratación e a Saúde, unha correcta inxestión de auga evitaría unha de cada 10 hospitalizacións de persoas maiores en España. Cambiamos de rexistro para contarlles que a Aviación Civil xa ten un primeiro informe preliminar sobre o accidente aéreo rexistrado o pasado 2 de agosto en Lavacolla, que lle custou a vida aos 2 ocupantes dunha avioneta que transportaba órganos para seren trasplantados. Segundo ese documento, non había ningún problema de visibilidade no momento no que tivo lugar o sinistro. O informe sinala que a 6:15 da mañá do 2 de agosto, cando a tripulación foi autorizada para aterrar, as condicións de visibilidade eran as axeitadas. 2 minutos despois foi cando se produciu o accidente. A Aviación Civil non apunta ningunha hipótese sobre as causas do ocorrido, algo que deberá abordar o informe definitivo sobre o sinistro. Como lembrarán, a avioneta accidentada dedicábase ao transporte de órganos para diversos centros hospitalarios de España, incluído o Clínico de Santiago. Día do sinistro no que faleceron os 2 tripulantes, o aparato levara un corazón dende o Porto ata Asturias, onde salvou a vida dun home de 54 anos. Foi no regreso a Lavacolla cando se produciu o accidente. En páxina deportiva hoxe podemos dicir que o plantel do Obradoiro está xa pechado e que o club acaba de incorporar ás súas filas o escolta americano William Bafford. Despois de varios días presentándolles as caras novas do club, hoxe falamos co seu adestrador, con Moncho Fernández. Coa fichaxe de William Buford, un escolta americano de 22 anos e un 98 de estatura, o Obradoiro pecha o capítulo de altas. Moncho Fernández ten ás súas ordes a 8 novos xogadores que se unen aos repetidores: Oriol Jungent, Alberto Corbacho, Libón Kendall e Andrés Rodríguez. O técnico fálanos de como se formou este plantel. Conseguimos que tanto Andrés como Libón, como Oriol, como Alberto, que xa tiña contrato, seguiran con nós, non? Para nós, perdón, ese era o punto básico, manter unha base destes 3 anos, non? E logo a partir de aí buscar xogadores que viñeran a reforzar esa columna vertebral, como pode ser o caso de Ben, non? E outros xogadores viran ouvir o Obradoiro como unha oportunidade ben para lanzarse no futuro, desenrolar o seu futuro profesional ou para demostrar que tiñan nivel para estar nas ligas superiores. Ademais, o adestrador do Obradoiro agradeceu o gran esforzo realizado para que ele e os seus homes poidan deleitar a afección unha temporada máis na Liga Andesa. Primeiro, houve un grande esforzo por parte da afección e por parte do grupo de empresarios co presidente ao frente por transformar este clube nunha sociedade anónima deportiva.
Xe foi un traballo, un mérito enorme, non? Logo inmediatamente empezou a construción do equipo, non? Que empezamos pouco tarde por culpa de isto, e este último mes podo dicirche que José Luis está e todos xuntos ao seu lado estivemos a facer un traballo enorme de moitas horas porque había que completar unha plantiña, non? E bueno, penso que ao final logramos o que queríamos. Por certo que Moncho Fernández aínda non puido contar con todos os seus pupilos nos adestramentos. Faltaban por chegar Búzor e Pumpra, mentres que o tunecino Meiri aterrou esta mañá en Santiago. E tomen nota agora das suxestións que temos que facerlles pro seu tempo libre na nosa axenda cultural. Nunha desas propostas imos afondar un pouco máis de seguido. A Galería A Punto de Fuga acolle nestes días a exposición Las Imaginadoras de Carolina Cruz Guimarei. Esta artista galega chegada do mundo da publicidade utiliza imaxes antigas e materiais atopados para crear unhas pezas cargadas de poesía. A artista Carolina Cruz Guimarei amosa por primeira vez a súa obra en Compostela. Faino na Galería A Punto de Fuga en unha exposición comisariada por Paula Cabaleiro, que leva por nome Las Imaginadoras. Unha mostra que, día comisaria, nos traslada a un cuarto propio como de Virginia Woolf, onde bellas fotografías rasgadas custodian o corpo da autora. Mulleres e nenas rescatadas de mercados e as que Carolina Cruz lles outorga unha historia. Todas las imágenes que vemos son mujeres o niñas que yo no he conocido porque las rescato de un archivo que voy construyendo poco a poco, de fotografías encontradas, pero que en realidad cuentan una historia que pueden ser propia de cualquier mujer. Unha das partes esenciais de Las Imaginadoras son os materiais que forman as pezas, teas, papéis e frases de libros que antes de seren convertidos en arte tiveron outra vida. Utilizo siempre materiales encontrados, telas, por ejemplo, también los papeles que utilizo son siempre encontrados, de cuadernos, las palabras son extraídas de libros que ya viejos, usados, que voy encontrando por ahí, y también utilizo materiales naturales, pero siempre son materiales muy delicados, frágiles y que se pueden encontrar fácilmente en el entorno cotidiano, ¿no? Las Imaginadoras poderase visitar de martes a domingo na Galería A Punto de Fuga ata o vindeiro 30 de setembro. Imos lle botar un ollo agora ás previsións do tempo para os vindeiros días da man de Meteo Galicia. Pedras de Santiago ofrécelle a información do tempo. Mañá teremos ceos anubrados con néboas e posibles chuvias febles nas primeiras horas e con alternancia de nubes e claros a medida que avanza a xornada. As temperaturas baixarán, sobre todo no comezo do día, e os ventos serán frouxos do oeste. Nos xoves amenceremos con algunhas nubes baixas e orballos ocasionais que deixarán paso a ceos pouco anubrados pola tarde. Os ventos soprarán frouxos do norte e as temperaturas manteránse sen cambios, agás descensos no terzo norte. Para o venres agárdanse ceos pouco anubrados ou despexados e temperaturas en lixeiro descenso, sobre todo no interior. Os ventos soprarán do nordés, moderados na costa e frouxos no interior.
Mañá en Santiago teremos néboas e nubes baixas pola mañá e ceos con claros pola tarde. O vento será frouxo de dirección variable pola mañá e do sudoeste pola tarde. E as temperaturas manteránse sen cambios. No xoves teremos ceos con nubes e néboas pola mañá que irán desaparecendo ata deixar unha tarde moi soleada. As temperaturas non cambiarán e o vento será frouxo do norte polo día e do nordés pola noite. No venres os ceos presentarán intervalos de nubes baixas pola mañá e quedarán despexados pola tarde. O vento será do nordés, frouxo pola mañá e moderado pola tarde. E as temperaturas irán en lixeiro ascenso. Pedras de Santiago ofreceulle a información do tempo. Coa información do tempo rematan as novas unhas felicitacións de cumpleanos. En uns minutos chega Silvia Castiñeiras co preguntoiro. Nos regresamos mañá con máis novas a partir das 8:30 da tarde. Grazas por estaren aí.